E agora imos co último rematado deste mes. Eu creo que non fai falta que o diga, que me fai moitísima ilusión. Trátase dos abradelos. Que estás en bloquear, vale? Pero aquí o tedes. O elástico quédame xusto no oso da cadeira e as mangas fixenlle disminucións ao largo e ao final fixenlle ese detalliño cos triángulos que son os mesmos que os que están pegados ao pescozo. Es que me sobrou o fío de facer isto. Estou pensando en facer a versión que sexa só o pescozo. Non sei, ou facer unha versión chaleco, ou facer unha... Estou con isto. Ai, a cabeciña non para. Estou moi contenta. Ahora cando bloquee, pois terei que buscar un día para sacar fotos bonitas, porque deste sí que quero ter fotos bonitas, de outros da mi igual, pero deste quero sacar fotos bonitas. E durante o verán, é que teño oposicións agora. É que agora non me vai dar a cabeza para facer isto. Vai ser durante o verán. Traballarei en intentar que as miñas notas desta talla se transformen en patrón para outras tallas. Conseguirei? Non sei. Pero, bueno, estou super contenta con que algo que levaba na miña cabeza anos este aquí materializado e poder compartilo con vos faríame moita ilusión.